Na Coruña houbo 21 veciños que estiveron nun campo de concentración nazi. Esta é a historia de Martín Ferreiro, o concelleiro que cría no ben común. Participan neste podcast por orde de intervención Antonio Díaz Otero, Xosé Lois Martínez, investigadores, e Xosé Luís Alamán Ferreiro, neto de Martín Ferreiro. Martín Ferreiro foi un concelleiro republicano na Coruña no período 31 ao 36 e que asumiu responsabilidades políticas de desenvolvemento de obra pública. Era concelleiro de obras públicas. Martín Ferreiro Álvarez era o meu avó, era o pai da miña nai, non cheguei a coñecelo. Naceu na aldea de Quireza, que pertence ao concello de Cerdedo, na provincia de Pontevedra. É unha terra de canteiros, é unha terra de montes verdes e pétreos. El era mestre de obras, promotor de obra civil, seu pai era canteiro e desde cativo enseñoulle as artes de ese oficio. Ao parecer, o seu pai era un home moi coñecido porque levou a cabo toda unha serie de traballos importantes e deixou unha pegada significativa naquela zona. Como todo home rural, estaba moi imbuído da cultura popular. Se digo isto porque despois se pode ver perfectísimamente cando el fai uns escritos durante a súa etapa de fuxida no ano 36 e coa súa colaboración con sociedades agrarias da época. Sobre os campos de Europa reina o silencio fecundo da paz que chega. En Copiège, os delegados de Francia, Gran Bretaña e Alemania, señores Foch, Wemyss e Oberndorf, asinaron o armisticio que cesa as hostilidades en todos os frontes. O xúbilo desenfrenado percorre as rúas das principais capitais de Europa. Este 11 de novembro de 1918 pasará por merecido dereito os anais da historia. Chegou a Coruña nunhas datas aproximadas a un intre moi significativo, que foi o remate da Primeira Guerra Mundial, no ano 18. El xa tiña un irmán aquí en Coruña, que era o seu irmán Antonio, que estaba traballando na construción e, ao parecer, fora relativamente ben, iniciarase como promotor de obras. Entonces, el trasladase a Coruña e no principio empeza a traballar e a colaborar co seu irmán Antonio, primeiro como mestre de obras. A súa formación como canteiro, como dominador do oficio, cando menos, é o que lle permite adentrarse en ese mundo, non? É unha época que eu defino como a cidade da beautiful city, non? Que se caracteriza a nivel de urbanismo e de arquitectura de crear imágenes bellísimas, non? Das cidades, de tal maneira que son como ensoñacións, non? Por exemplo, recordo con moito interés a imaxen da cidade de Balneario, non? Ou é a cidade que nos xardíns de Méndez Núñez se está acabando de construir o Hotel Atlántico, o anterior, o antigo Hotel Atlántico, que era un edificio precioso. Se está acabando tamén o edificio da Terraza, que se trasladou a Sada a Terraza de Madeira nos anos 14 aproximadamente. Se construíra o quiosco Alfonso e había un enorme parque, non? Que iba desde o Parrote, prácticamente, hasta a Plaza Ourense, que son os grandes xardíns de Méndez Núñez. Claro, era unha cidade privilexiada.
Pero había outra Coruña en ese momento, que é a Coruña onde se foi a vivir Martín Ferreiro, que era a Coruña da zona da estación, que era dos barrios periféricos, sea aí na Coiramia, sexa na zona da... Bueno, o que exe está entre a Ronda de Nella, a Ronda de Outeiro, toda esa área que era a donde expulsaran, porque hai que decirlo así, a burguesía expulsara ali a xente que non tiña recursos económicos. Xa desde finales do siglo XIX hasta o tempo da República denúnciase a existencia de dous tipos de edificacións que son consideradas para animales. Unhas son os ranchos, pequenas casas, donde vive unha familia metida prácticamente en unha habitación e unha cociña, non? E outras son como pequenas parcelacións en solares moi largos e profundos que se abre unha rúa e teñen habitacións aos lados e un baño salado ao fondo. Sí que hai unha obra que tamén é moi significativa, porque non só pola obra, sino polo que representa, non? Que é as casas do campo volante o campo do Marte, non? Aquelas vivendas unifamiliares, chalés, feita para xente traballadora, que os seus que pasamos por aí, os coruñeses que o vemos como unha utopía de vivenda, unha cousa solo para élites. Pois non era así, era para xente traballadora. Hoxe xeralmente coñecido estimado o señor Ferreiro Álvarez, a quen nos complace traer a esta sección a modo de índice da construción na Coruña. O nome do señor Ferreiro vai unido ao no mellora urbana popular de verdadeira importancia. Referímonos á edificación da magnífica barriada de casas baratas emplazada no campo volante. Simpática iniciativa dun grupo de queridos amigos e convecinos. Con eles, coasodou o bomestre, don Martín Ferreiro, a que a plausible idea tivera realización inmediata. Fixo canto da súa parte estivo para que as obras non se interromperan. Cando só había para impulsalas, a garantía do propio peculio e o entusiasmo dos consorcios. Aínda non se contaba con subvención oficial, e os bancos andaban entón reacios a préstamos e anticipos. Non obstante o cal, o mestre Martín Ferreiro, dándose conta da trascendencia da mellora, proseguiu a empresa sen que as labores se interrompiran. Así construiu 24 casas, que xa están levantadas e habitadas, e leva a cabo na actualidade 12 máis, que veñen a constituir en conxunto un alegre, respetable, hixiénico e vistoso núcleo urbán, produto enteiro da iniciativa popular. El incluso falaba de o proxecto llevado a cabo técnicamente, o sea, quero dicir, a nivel de planos, que era a construción de 1000 vivendas no polígono de Durmideiras, preto de a Torre de Hércules, que tiña, bueno, iba a ter hasta campo de fútbol, incluso... digo porque eran republicanos, pero iba a ter hasta a iglesia. Participan no derrubo do antigo concello da Coruña, que estaba pegado ao convento dos antigos agostiños, hoxe iglesia de San Xurxo. Empeza ou traballa en determinadas obras do inicio dos mallos do que estaría hoxe preto da iglesia de San Pedro de Mezonzo, na Rúa Asturias en concreto, na Rúa Mariscal Pardo de Cela, que era unha das casas na que el vivía en concreto. Ten tamén unha participación destacada nun edificio
que hoxe é moi coñecido, emblemático, que era o antigo hotel Ferrocarrilana, que estaba no remate da Rúa Real frente ao Café Oriental. Miña nai, unha das cousas que me contaba era a anécdota de que moitos compañeiros constructores irán a visitar a diario porque consideraban que era unha temeridade constructiva en aqueles tempos e que aquela casa iba a ir abaixo. El percibe e ademais se dá conta de que a cidade, de que todos os coruñeses, e el se sinte coruñés, quen non se sentiría coruñés como unha cidade como a que había? Pois, oye, eu quero ser coruñés, ¿no? Pero quero ser coruñés que teña todos os servicios, que ten os espacios centrais da Coruña. E ademais sabía que era posible, porque el sabía botar as contas, ¿no? E sabía o que costaba facer unha rúa, sabía o que costaba facer unha escola, sabía o que costaba facer unha obra, e, polo tanto, eses eran datos suficientes para decir, oye, aquí se pode mellorar a cidade moito, pero para iso hai que pensar en clave non do cantón grande, senón que hai que pensar na clave de todo o término municipal. E iso é a visión republicana. A Coruña, 15 de abril de 1931. Querido cuñado Bouzas, ayer solemnemente hemos proclamado la República en nuestro ayuntamiento. Desde la mañana estuvimos constituidos en Junta Revolucionaria en el Casino Republicano y a las 4:30 de la tarde partimos formados por la calle Real, los elegidos el domingo en las urnas. Los guardias, cuando pensábamos que nos cortaban el paso, saludaban militarmente nuestra bandera. El pueblo en masa nos aplaudía y abrazaba. No puedes darte una idea de lo grande del momento. Casi todos los concejales llorábamos de la emoción. Es un honor enorme ser concejal de la República. Aún estoy bajo la acción de los nervios y no puedo escribirte más. Palmira te dirá todo lo demás. Coruña, a meu avó Martín doullo todo. O sea, el cando chegou a Coruña, dende logo non tiña máis de 26 anos. Chegou solteiro. Aquí, en Coruña, coñeceu a miña avó a Palmira, casou, tuvo 5 fillos e fixo moitas amistades, amigos que o acompañarían toda a vida, como era os irmáns Suárez Ferrín, César Albalar, e moitas máis persoas que, xa digo, o acompañarían na Coruña hasta a súa fuxida. El estaba tremendamente agradecido a Coruña. Entón, de algún xeito, a súa entrada en política foi devolverlle a Coruña algo un pouco do que Coruña tanto lle había dado. Que ten unha fonda preocupación social, e esta preocupación social despois trasladou aquí directamente a unha militancia política que inicia fundamentalmente a partir do ano 31. É un home que se involucra moito na vida da cidade, pois a modo anecdótico el participou en algunha directiva do Deportivo, formou parte da Liga de Derechos Humanos ou del Hombre, ou era socio do Centro de Estudios Xerminal. É dicir, que era un home que en todo momento pretendeu involucrarse na vida social da cidade máis alá das actividades propias do seu traballo profesional, non? El formou parte dun grupo que era a Unión Republicana, fora elixido inicialmente dentro das listas do Partido Radical Socialista, Republicano Radical Socialista, que trataba de unir fundamentalmente dúas cousas, que serían a defensa dos valores republicanos e a defensa dos dereitos individuais. E como concelleiro pretendeu, de alguma maneira, trasladar eso as súas propostas, non? O que querían
era unha sociedade moderna e europea. Que era Europa? Europa era o ensino laico, Europa era, digamos, o acceso de clases medias e clases medias á universidade, e, polo tanto, a Coruña tiña que ter unha universidade ligada ao seu tecido empresarial, que era un tecido ligado ao comercio e ligado á obra pública. E aí estaba Martín Ferreiro. Entón, sí que súas ideas eran vanguardistas. Quero dicir, xa no Concello, as cousas que máis ou menos levou a cabo pois foi a municipalización dos servicios públicos básicos, como os cimenterios, a auga, a electricidade, cosas que hoxe podemos considerar como normais, pero daquela non o eran. Hai tamén, por exemplo, unha defensa dos sistemas de oposición para acceder aos cargos públicos dentro do Concello, en contra dos sistemas dos meritorios. Defende abertamente tamén a posta en marcha de procesos de indulto. É lo que dirá que haberá que aplicar no caso dos sancionados polo tema da Revolución de Asturias unha reposición nos seus cargos, indultándoos por entender que non se vulnerara todo isto. No ámbito da educación superior, a República, o goberno municipal republicano vai solicitar a creación na Coruña dunha universidade industrial e comercial, unha universidade donde se impartan títulos universitarios de comercio, non? De cuestións relacionadas que economía e que a construcción. Por exemplo, se fala da Escola de Aparelladores. Outra medida que vai apoiar vai ser facer do Castelo de San Antón, cedelo, para crear un acuario e un laboratorio de bioloxía mariña, entendendo que ali se podría montar pois, un centro de estudios do mar, das diferentes especies mariñas e demais. Vai apoiar a creación de unha escola de náutica e de pesca para a formación das xentes do mar, ou vai a ser o encargado de levar adiante unha serie de obras para mellorar o que despois foi o Parque de Santa Margarida. Mira, a cidade é un organismo moi complexo. É un organismo que modificar as súas pautas de comportamento é moi difícil e leva tempo. É dicir, non entras nunha concellalía e cambias a cidade. O golpe de Estado tronzou absolutamente todo, non só estes proxectos, sino a vida social, a vida económica e a vida cultural, que era importantísima tamén naqueles momentos. En la noble ciudad de La Coruña, los días pasados fueron testigos de graves sucesos que conmovieron a la patria. Desde los cantones hasta la plaza de María Pita alzáronse barricadas, resonaron sirenas y el estruendo de los cañones y paqueos quebró la calma habitual. La mañana del pasado lunes, 20 de julio, elementos marxistas y revolucionarios intentaron perturbar la paz de la ciudad, mas las fuerzas del ejército, actuando con decisión y lealtad a la República, tras declarar el estado de guerra, sofocaron rápidamente la resistencia armada en las calles infestadas de sediciosos. Los cabecillas del movimiento, parapetados en el gobierno civil, han sido detenidos y puestos a disposición de la autoridad militar. Hoy, con firmeza y disciplina, el orden ha sido restablecido y La Coruña retorna a la serenidad bajo la vigilancia del ejército, garante de la unidad y del porvenir de la patria.
na nosa terra en Galicia non guerra. Falamos dun guerra civil, dun término do que eu non son moi partidario, non comparto. Eso o que foi un golpe de Estado. Non hubo un enfrentamento de irmáns con irmáns, como moitas veces dicen, non. Había xente que defendía o goberno constitucional e lexítimo da República e outros que, forzados polos militares, tiveron que defender o bando que eles chamaban nacional. O que hubo foi un golpe de Estado e, sobre todo, unha represión brutal. A Martín Ferreiro vai se acusar de ser a persona que facilita, dinamita aos obreiros que pretenden facer fronte aos levantados en armas, ao exército que se levanta en armas. Por que sospeitan del? Porque parece ser que ele era coñecedor de onde se guardaba a dinamita, que era a que se estaba usando nas obras do Parque de Santa Margarita, ao que antes me referín, e o que leva ali a unha serie de dirixentes obreiros para que carguen a dinamita e a trasladen ata a sede do goberno civil, daquela no que hoxe Teatro Rosalía de Castro, e con isto pretender facer frente aos sublevados. Os que apoian esta teoría son evidentemente os sublevados que pretenden detelo e ante a posible sospeita de que así va a ser, el inicia unha fuxida. Naqueles intres, o que transmitiu a súa familia e a súa xente querida, que el non tiña pensado fuxir, porque el decía que el non había feito nada, que non tiña por que fuxir. Bueno, o que pasou foi naqueles momentos que o alcalde Suárez Ferrín foi fusilado, foi asesinado. Sabido isto, Martín, claro, fuxe. Hoy 24 de julio, de madrugada, ha sido aplicada la pena capital al exgobernador civil, don Francisco Pérez Carballo, al comandante de las fuerzas de asalto, don Manuel Quesada, y al capitán de las propias fuerzas, don Gonzalo Tejero. Auto de fe, a orillas del mar, para que el mar se lleve los restos de tanta podredumbre y miseria. La Falange está quemando montones de libros y folletos de criminal propaganda comunista y antiespañola, y de repugnante literatura pornográfica. A las 6 de la mañana de hoy, 31 de agosto de 1936, se ha cumplido la sentencia dictada por el Consejo de Guerra, celebrado los pasados días 26 y 27 de agosto en la audiencia coruñesa. Como consecuencia, fueron pasados por las armas don Manuel Guzmán García, el exalcalde don Alfredo Suárez Ferrín, don Joaquín Martín Martínez, don Francisco Prego Campos, don Manuel Masera Reinante y don Francisco Mazariegos Martínez. Entón, en principio, parece ser que foi a unha casa na Ponte do Paxaxe. Acto seguido, dai foi a súa casa materna, a Quireza. Ali, ca súa nai e súas irmáns, estuvo agochado na casa e despois en unha cova moi famosa pola xente do lugar, que non só estaba el, estaban outras persoas que estaban buscadas. El de Quireza fuxe a Portugal, e aí tamén na familia contase outra anécdota que moitos din que é a única vez que o viron chorar a meu avó, que para fuxir o seu irmán Antonio lle o disfraza con unha camisa azul de falangista. De Portugal pasa a Francia. Entón, aí
prodúcese, digamos que intelectualmente, incluso filosóficamente, un dilema. El estaba salvo. El tiña un irmá que penso, creo que estaba en América, penso que era en Cuba donde estaba. Entón, el podía buscar a forma, o xeito de traer a súa familia, ir a América e poñerse a salvo. Voltamos ao que falábamos antes, ao agradecemento a Coruña, agradecemento aos seus compañeiros, agradecemento ao goberno republicano do que se sentía orgulloso. Entón, el por principios, volta a levante a Cataluña para seguir defendendo a República. Parte oficial de guerra del cuartel general del Generalísimo, correspondiente al día de hoy, 1 de abril de 1939. Tercer año triunfal. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Burgos, 1 de abril de 1939, año de la victoria. El Generalísimo Franco. Unha vez que cae a frente catalán, el marcha para Francia e ten máis ou menos a mesma trayectoria que tiveron casi todos os republicanos que foxen por a fronteira francesa. É internado en un campo de internamento, tamén chamados moitas veces campos de concentración, en propiedade, e estes campos de internamento está en concreto no campo de Saint-Cyprien. A única posibilidade que tiña de fuxir de aí era marchar a traballar, a colaborar, e en concreto parece ser que el estivo participando no levantamento da línea Maginot. É donde o vai pillar o levantamento ao inicio da Segunda Guerra Mundial, e como consecuencia desto, el é detido, ao igual que outros. Inicialmente é trasladado a un estalag, que era un campo de retención de prisioneiros de guerra, e con posterioridade dese estalag vai ser trasladado a Mauthausen. En Mauthausen está como un mes aproximadamente. O habían detido en xaneiro de 1941, despois o envían a Gusen en novembro de 1942, morre na compaña de compañeiros galegos como el, e as súas derradeiras palabras foron, según a testemunha de un deles: non voltarei a ver a miña Coruña. Non voltarei ver a miña Coruña. Durante anos a propaganda da ditadura machacou a idea de que os roxos eran antiespañois. Mesmo o propio Franco, ante as preguntas dos nazis sobre que facer cos españois que tiñan presos, contestou que fora de España non había españois, e deu comezo a deportación. Internaron a 9.000 españois cun triángulo azul de apátridas, pero aínda así, a pesares da fame, do frío, dos golpes, do esgotamento, a 2.400 kilómetros, seguían pensando na súa casa. A familia de Martín Ferreiro permaneceu en España, foi desposuída de todas as propiedades, negáronlle o cobro de varias obras que aínda estaban por cobrar, e como cumio da humillación, chegoulles en 1942 unha multa de 25.000 pesetas pola responsabilidade política dun Martín que falecera case había un ano. Pero eles descoñecían a sorte do seu parente.
Durante un tempo, Martín envioulles cartos facéndose pasar por outras persoas, pero coincidindo co apreixamento polos alemáns, esas cartas deixaron de chegar. Non foi ata 1945, cando xa liberados os campos, entraron en contacto con Adolfo Bregua Mouriño, outro coruñés supervivinte que coincidiu con Martín no inferno de Mauthausen. Envioulles 2 cartas relatando a morte de Martín, unha primeira tan dura que o mesmo Bregua pediulle a José Bouzas, cuñado de Martín, que non lle ensinara a muller e os fillos, e a outra, máis edulcorada, máis amable, que é a que escoitaredes agora. Señor don José Bouzas, muy señor mío, la presente tiene el objeto de poner en su conocimiento que tengo en mi poder su atenta carta, fecha 8 de enero, en la cual me pide usted una carta para poder enseñar a los hijos y a la señora de Martín Ferreiro de cómo fue la muerte de su cuñado. Este murió en el campo de concentración de Mauthausen, situado en Austria a unos 30 kilómetros de una de las más grandes ciudades de este país, que se llama Linz, en compañía de otros 2 coruñeses, Arturo García y otro llamado Andrés, conocido con el sobrenombre de Chacón, y cuyo apellido es Adriano. Martín pasó mucho tiempo conmigo, siempre estuvimos juntos, hasta el final. Yo lo quería casi como si fuera mi padre. Nada pude hacer para evitar el fatal desenlace que para mí fue muy doloroso, y solo pido que su mujer e hijos tengan resignación y calma, convencidos de que su marido y padre no hizo nunca daño a nadie. Todo lo contrario, qué bueno era, qué buena persona. No tenía nunca una mala palabra. Murió como los hombres buenos, por una idea, por un noble ideal. Le estoy sumamente agradecido de las visitas hechas por usted y sus hijas a mi mujer y por el rasgo generoso que les caracteriza. Si yo pudiese favorecerles en estos momentos, que yo no puedo hacer nada, como sería mi deseo, he mirado a ver si podía sacar un certificado que acreditase su defunción. Muy pronto creo que lo conseguiré, esperando que la causa que tardase un poco en contestarle, lo cual tiene que perdonar y comprender. Tan pronto como lo consiga, el certificado de defunción, se lo mandaré inmediatamente. En todo lo que esté a mi alcance, me tiene a su disposición.